Mononautas! Son mononautas e no espazo están, pretenden ser heróis sin saber ben o que fan. Non son tan listos dentro do normal, nin tan bos co seu alento infernal. Mononautas, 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 Se hai unha misión non deixan de loitar, pero isto é relativo só un xeito de falar. Mononautas. ¡Os monos! Día de inspección. ¡Puño, pé, rabo! ¡Puño, pé, rabo! O rabo esmaga o pé. Diso nada, o pé apachoca o rabo. Desde cando? Pois desde que o dixen eu. Au! O rabo moura a cara. ¡Ah! Os dentes morden o rabo. Vamos, monos, Puño, vamos, rabo. ben, escoitade. A man estira a orella. Mononautas! Hola. Que pasa, Doc? Hoxe é un gran día. Confío en que esteades preparados. Formación de equipo. Mononautas! Hoxe é día de inspección. Manted a nave en perfecto estado e non tedes por que preocuparvos. Se por algún milagre pasades la inspección, mirad o que gañades. Este impresionante adhesivo de plátano con ollos xiratorios. Ja, teño unha morea deles. Sí, pero este é especial. Sí, claro. ¡Ay! ¡Ah! Quero o adhesivo. Antes tedes que pasar a inspección. E se non a pasades, sabedes a onde ides ir? A fábrica dos giratorios. O parque de atraccións de Wally. Hace que aquí tan plan. Non se me permite adivinhalo. Idemos ir reciclar o planeta sen plátanos. Neste planeta non hai plátanos. Non vos preocupedes, mononautas. O inspector non vai chegar ata dentro de 4 segundos. Chimsky corta. O inspector. Pode ir abrir alguén. ¡Ya vou! ¡Ay! E ti por que me fitas? Non me gusta que a xente me olle así. E aí, ok, rápido. Podes traducir? Nin idea. É posible que o supergolpe de rabo de Wally me variase o tradutor de voz. Necesito tempo para amañalo. Non pestanexas nunca. Que, inspector? Que tal a viaxe? As viaxes interespaciais xa non son o que eran. Moi certo, moi certo, moi... Un grolo. Que raio che pasa? Que é o que pretendes? É que non para de fitarme con ese ollo horrible. É moi arrepiante. É un inspector, home. Establece as túas prioridades. Trátase de que eu consiga un adhesivo de plátano lanza láser. Eu, adhesivo, lanza láser. Sí. ¡Ah! Botón vermello, premer. Botón azul, premer 2 veces. Xa ves que aquí facémolo todo polo libro. Puré de pataquiña. ¡Ah! ¿Por qué tes que ser tan delicioso? Isto pódelo poñer no informe. En toda a galaxia só hai un mono cualificado para manexar este complexo chintófano. Eu. Por favor, non aplaudas ata o final da demostración.
aplausos. E aí, ok? Bebida fría, cacao quente. Se cadra un bo médico profesional. Foi un soño. Por fin, intimidade. Lavo os brazos, son feliz na ducha, lonxe dese ollo arrepiante. Gus, non podo ir a ningures sen que ese home do ollo arrepiante me estea fitando. Acabouse! Tanto me ten que sexa o inspector. Vou premelo o botón vermello intermitente. Oiches ben, o botón vermello intermitente. Iso foi platanotástico. Sí, sí. Ese adhesivo de plátano lanza láser vai ser meu. Vai ser todo meu. A non ser que o Wally meta a zoca. Xa sei que a vai meter. Sempre meta a zoca. Non, non, non! Por favor, dime que só é un planeta pequeno que se parece ao inspector. Gus, non faga lo gorila. É o inspector. No outono o espazo é unha tolería. Todos os asteroides cambiando de cor. Non me extraña que quixeses a ir a pasear. Por certo, espero que isto non impida que consiga ese adhesivo. Non sei que dis. Retén o pensamento. Ollo! Estou te advertindo. Vou contar ata un. Inspector, parece que perdeu peso. Ajá. Sigo sen entender o que di, pero siga falando. Escoito. Ajá. Robot, necesito saber que é o que di un inspector. Ainda estou amañando isto. Temos problemas. Bótame a culpa a min. É o máis importante. Usou a frase non vai haber adhesivo. Tens que entender que este é un procedimento super delicado. Sen unha axuda axeitada pode me levar semanas. Creo que xa funciona o traductor de voz. Volve aquí! Volve aquí! Veña, ponte coller! E que dixo? En galego. Volve aquí! Ti! Condenado ollo arrepiante! Que di agora? Necesita que asine o recibo dun paquete. É porque me persegue este monotolo. Un paquete? Daquela non é o inspector. É un repartido. É un enorme prazer facer isto. Botón vermello intermitente, premer! Ben, resumindo, ese home de antes non era un inspector e aínda podo conseguir o adhesivo e temos un paquete. ¡Un regalo! ¡Yujú! ¡Viva! ¡Temos un regalo! ¡Un regalo supersónico! Hai che regaliños, moitos regaliños. Por que tardastes tanto? Hoxe hai inspección! Plátano atoado na válvula de seguridade. Botica de primeiros auxilios feita con galletas. A cascura só pode tocar unha corda. Caducou o sándwich enlatado. Está todo caducado. E este robot debería estar nun museo. Por favor, veña, solamente son un simple robot. O informe vai ser non hai adhesivo de plátano.
Non vai haber adhesivo. Isto é unha aldraxe. Isto é unha farsa. Isto é unha burla dunha farsa aldraxante. Isto é unha chacota dunha burla. Puño, pé, rabo. Isto vai constar no informe! Bom voyage! Chus! Adeus! Ata nunca máis! Ja, e grazas que estaba eu aquí para resolver iso. Que dis, Gus? Foi o meu pé o que fixo todo o traballo. Tomasmo pelo. Levo moitos anos inmobilizando o chopé co rabo. Non pasaste la inspección. Pasades a reciclaxe. Neste planeta non hai plátanos! Acouga, home. Aproveita o que hai. Fai como a min. Outro batido de mango, amiguiño. Ah! Ah! Fallo de rabo. Neve espacial! É neve espacial! É un día de neve espacial! Cabaleiros, preparados para o novo uniforme de inverno, mirade! Trae un calcetín de rabo abrigoso. Está ben, pero vai estar á altura do meu exixente estilo de vida de mononauta. Oh, sí, está moi ben. O meu aperta un pouco o meu cu de mono. Mononauta Gus, parece que te metrou o rabo. 0,001 microtoides. Meus parabéns, agora és um mono de rabo longo. E hai pouco. Quen ten o rabo máis longo? O rabo máis longo ten o Gus. Gus, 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 Gus. Oiche lo que dixo? Que hai poucos monos como a min. Podes aplaudir. Sí! Escoita, eu que? Eu tamén son especial, non? Non ti és moi común. A galaxia está inzada de monos de rabo curto. Meu, son o Gus de sempre, só que co rabo un pouco máis longo. Veña, chócao! Ai, ai. Teño un rabo máis longo co teu. Ajuja, ajuja. Gus ten un rabo super longo. Sorpresa! Benvido ao teu novo baño de executivo. Só pra ti, mono de rabo longo Gus. Un paso pra caca. Gústame ser especial. Ei, e onde a vou facer eu? Gus, veña, home. Que? O meu rabo necesita máis espazo. E eu onde vou dormir? Polo menos podíasme dar un balde novo. Ai, os meus osos de mono. Ai, onde vai a miña cadeira? Sinto o boli. Tiven que facer sitio para o trono do meu rabo. Eche moi cómodo. Isto sí que é moi cómodo. Vale, comeza o proxecto de estirada de rabo con métodos dolorosos. Ai! Este plan é ben sinxelo. Non sei como non se me ocorreu antes. Oh, canto tempo! Estiven moi ocupado promovendo os meus produtos. Cando fagas, límpate con Gus. Bonita cara de noxo, nin caso. Dixenche que hoxe vou cear en xetinas co meu fan número 1. Ábrome, tío, é a miña nova expresión, úsala todos. Ábrome, ábrome, ábrome. Este de verdade. Oi, son o teu fan número 1. Teño todos os teus produtos, mesmo un exemplar nun publicado de mono ilustrado de rabo longo. Épico. Por favor, non son especial. Eu solto as cagallas unha a unha, igual que a calquera outro mono. Que modesto. Es esa clase de home que todos quereríamos ser. Tárdame coñecerte ben. Teño que ver ese rabo. Axeónllome para pedirllo. Por favor, déixame ver o teu rabo. Teño que ver ese...
Rabo, vaya, mira que rabo tes. Soy. Sí, un rabo como debe ser. Un rabo como ese deberíalo guardar nun sitio ultra seguro, como a miña nave. Ven a ver. Teño o xogo completo de bonecos de acción Dave Espazo Profundo. En serio, tes Dave Aventura Submarina? Teño xo. Dave Espacio Profundo, viaxe ao pasado. Deses teño dous. Tamén ten a edición limitada de Dave Estrela de Ping-Pong. Bola, punto, xogo. Conto con verte a xiña. Cambio de plan. Benvido a casa xe, home mono. Increíble. Ten a pistola de Dave Espazo Profundo edición Xade. O rabo, danouche o rabo. Sinto moito, son demasiado protector coas miñas cousas. Entendo. Ainda así, este lugar é realmente colosal. Esta é a miña colección de guerreiros extraterrestres clase 7, serie 3, moi valiosa. Non está mal. O rabo é un pouco curto, pero non o podes ter todo. Sí, podo ter. Vai volver ser como era. Isto fíxeno para ti. Ja, exposición de mono de rabo longo. ¡Mairo! ¡Ten a cea na mesa voadora! Estáse arrefriando, Mairo. Oh, teño un prisioneiro. Quero dicir, unha visita. Ai, teño que marchar. Pero non te preocupes, así que volvas serás procesado. No, ai. Procesado. Pode ser divertido. Veña, mono necesita rabo longo. Parabéns, mononauta Wally! 0,001 microtoides mais longo. Já és oficialmente um mono de rabo longo. ¡Jaja! ¡Moi ben! Iso é o que quería. Toma iso, Gus. ¡Conseguino! E ábrome. Non, alto. A partir de agora vou usar unha expresión de meu. Marcho, carasacho. Mono, lisca coa petisca. Aburiño, aburiño. Este vaise. Esta vale. Agora vou buscar un chisco de amor de mono de rabo longo. Vaya, así que ser procesado é isto. Isto non é o que se fai co queixo. Sí, procesado. Tranquilo, é unha máquina especial para chanzar monos de rabo longo. Refírome a chanzarlle a tensión cunha masaxe relaxante. Gústache? Teño que ir ao váter. Vai ti primeiro. Alto! Que faz? Non, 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 non! Pois sí que parece relaxante. Mairo! É hora da cremiña pro cuiño. Non quererás que che volvan sair bochas. Non me avergonces máis, mamá! ¡Hola! Chega outro mono de rabo longo. ¡Hola, hola! ¡Ai! Ainda está na caixa. Ai, gústame. É isto que fai. É para rebandar osos e pelo, ou sexa, para un corte de pelo elegante. A min gústame ir elegante. ¡Quieto! Se alguén vai ir elegante, vai ser este mono de rabo longo. Velo. Dous rabos longos. Dous rabos longos, ai. Queres tirar proveito do meu estatus de mono de rabo longo, Pois digo, che, marcha xa, macaco. Eu digo che que lisques e digo cho a cara. Ai, sí, saca de diante. Lisca, lisca. Arrea ti, lucecu. Vai te indo, vai marchando dunha vez. Xa está ben, engarda. Lisca, lisca. Arranca. Lisca, lisca. Rapaces, non loitedes. Será un placer cortarvos o rabo aos dous e... Bum! Ti non te metas. Acabouse. Este xogador está furioso. Ven a min, espada.
Pero que faz? É unha espada coleccionable da batalla de Barzu. Na súa embalaxe original. Comando de picado articulado. ¡Acción! ¡Pica! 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 ¡Lisco, lisco! ¡Gus! Rápido, Wally, a esbarar. Teletransportador de espazo profundo. Rabos curtos normais? Ben, non son coleccionables. Maio! Deixa de perseguir eses monos! Xa hai tempo que deberías estar na cama! Ten razón. Deberíamos bulir daqui. O Viscar e Liscar. Quería que levásemos uns recordos, non? Voume. Wally, perdoa que me comportase como un parvo de rabo longo. A min tamén me deu por facer monadas. Alégrome de volvermos ser Gus e Wally normais. Decatache este de que teño 6 dedas. É moi sexy, Agarda! Teño 5! 5 dedas! ¡A rebandar! Son mononautas e no espazo están. Pretenden ser heróis sen saber ben o que van. Non son tan listos dentro do normal, nin tan boscos e o alento infernal. Mononautas, mononautas, mononautas. Se hai unha misión non deixan de loitar, pero isto é relativo só un xeito de falar. Mononautas, os mononautas.